partir de aí empezaron a improvisar. A deputada Rosana Pérez anunciou esta mañá que o BNG está a recompilar toda a documentación para presentala ante o fiscal de Patrimonio, ao entender que no proxecto de rehabilitación de Pontenafonso existen numerosas negligencias, e así pedir que se depuren responsabilidades. Nos entendemos que aquí hai neglixencias por moitas partes. Desde logo pola Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta de Galicia, desde logo polos propios concellos, porque non nos constan alegacións dos concellos, non nos constan máis que críticas a unha actuación que foi coherente desde o principio do Bloque Nacionalista Galego e, a día de hoxe, nos entendemos que algunha administración ten que responder por esta desfeita. Os nacionalistas volveron a incidir no escaso rigor patrimonial da actuación, na que, segundo eles, se cometeron numerosas irregularidades. Por que esta obra non a levou a cabo unha empresa de rehabilitación, unha empresa de restauración, senón unha empresa de construción, que non temos nada en contra das empresas de construción, pero un ben como este merecía que levase a cabo a actuación unha empresa especializada. Tamén afean o labor dos alcaldes de Outes e Noia, que dende o inicio das obras miraron para outro lado en lugar de defender os intereses da veciñanza que representan. E os alcaldes dos dous concellos, o señor González do Concello de Outes e o señor Freire do Concello de Noia, fixeron a vista gorda dende o principio sendo coñecedores do proxecto. E son os representantes e son os que deben velar polos intereses da veciñanza dos dous concellos, e non o fixeron. O BNG aproveitou tamén para solicitar de novo unha actuación de urxencia no firme da estrada C196, que une Ceilán con Pontenafonso, debido ao lamentable estado de deterioro no que se atopa, que está a causar tamén numerosos prexuizos aos veciños da zona.